1:49 en directo nos estudios de Onda Cero Radio. Este xoves está connosco o alcalde de Ames, don Blas García. Moi bons días. Hola, bo día. Bueno, ante todo, as nosas condolencias polo falecemento do seu pai, que, bueno, pues, para vostede, para toda a familia, pues, foi esta pasada fin de semana, pues, todo as nosas condolencias e cariño. Sí, bueno, agradecervos que ademais que, bueno, estuveches neses días, nese fin de semana, bueno, pues tamén notei o apoio voso, o apoio teu en concreto, Ramón, e, bueno, tamén, bueno, pues xa aproveito para agradecer a todas as persoas que se acordaron de nós, da familia, neses días que non, bueno, non son días fáciles, aínda que ao final todos temos asumido que algún día ten que pasar, non? Pero, bueno, nunca estás preparado, nunca pensas que vai a ocurrir ata que ocurre. Pois, insisto, as nosas condolencias, todo o noso cariño. Por certo, alcalde, que non é no Concello de Ames, no Concello limítrofe próximo, Compostelán, da comarca de Santiago de Embrión, menuda traxedia, Unha traxedia. que se está vivindo ali, Ademais, bueno, vendo xa como pai, non? Pensando, o falábamos ademais estes días bueno, no sanatorio, de que o peor que lle pode pasar, bueno, que morra teu pai ou tua nai, pois é algo que entra dentro do normal, pero que poda falecer un fillo, eu creo que é algo que é o peor que pode pasar no mundo, non? E encima con situacións deste tipo, como aconteceu onte, bueno, eu só me queda, bueno, trasladarlle o meu apoio, o meu cariño, o meu afecto ao Concello de Brión, aos veciños e ás veciñas de Brión, lóxicamente á familia, nuns momentos moi difíciles, e ao alcalde de Brión tamén, que ademais, bueno, fun eu onte o que lle din a noticia, porque aconteceu dispois todo no centro de saúde, no PAC de Bertamiráns, e a min me chamou a policía local para informarme, e, bueno, pues procedí lóxicamente a informar ao alcalde de Brión, que ademais sei que ten unha relación bueno, ca familia, non? E eu creo que é destas cousas que nunca tes palabras que podan definir unha situación como esa. Non tes, simplemente o que queda é que apoiarnos, axudar e bueno, moi complicado todo. Pois tamén dende aquí todo o noso cariño. Bueno, nos podemos imaginar a conmoción, a traxedia que vive esa familia, pero tamén todo o noso cariño ao Concello de Brión, que está de luto, e nós tamén nos sumamos a Eso, se me permites tamén facer unha pequena reflexión, non? Eu creo que ás veces, ou dúas reflexións, non? A primeira é que ás veces lle damos importancia a asuntos que realmente non acaban tendo. Entramos en liortas, debates, discusións, cabreos por cousas que ao final non deixan de ser minudencias. Isto si é realmente unha situación destas, si é algo realmente fastidiado, si é algo realmente complicado, non? E despois a outra que, bueno, eu creo que nos temos que tomar todos e todas a vida con máis tranquilidade. Ás veces andamos apurados, estresados, non centrándonos no que nos debemos de centrar, e nos pode pasar a calquera. Eu creo que non estamos en momentos de xulgar a ninguén, porque isto que pasou, esta traxedia que pasou en Brión, nos pode pasar a calquera en calquer momento, porque ás veces non somos capaces de medir o que realmente é importante e que realmente é necesario por este estrés, vida estresante que levamos. Totalmente, suscribimos as súas palabras. Pero bueno, a vida pues continúa, segue, cambiando totalmente de asunto, alcalde. Imos falar da actualidade, neste caso de Ames, que ven, como sempre, con moita sustancia. Insisto, cambiamos de tema. Que veñen de presentar o Concello de Ames o novo servicio de desbroce, limpeza e mantemento de núcleos rurais. Isto é moi importante porque, bueno, pues é o que realmente precisan e reclaman moitas veces os veciños, claro. A verdade é que si, non é algún servicio que xa tivemos ata fai un ano e pico, e tuvemos que paralizalo porque a empresa que o realizaba tuvo problemas, bueno, en xeral, e tuvo que pechar incluso, deixar o servicio, e agora o volvemos a licitar, bueno, incluso xa dada a experiencia que tiñamos cunhas melloras importantes do contrato, non? Sobre todo no tema de persoal. Ata o de agora tiñamos 3 persoas durante todo o ano facendo limpeza manual dos núcleos, de todos os núcleos do Concello, núcleos rurais do Concello,
E agora o que facemos é reforzar ese persoal con 4 meses ao ano, con 2 persoas máis, pois, porque é na época que máis medra a erva, a maleza, non? Que é nos meses de primavera e verán. Xuño, xullo, agosto, setembro van a estar traballando 5 persoas. E o facemos porque, bueno, dentro da aposta e da posta en valor que temos polos núcleos rurais do noso concello, polo rural de Ames. Somos 11 parroquias, máis de 120 núcleos rurais, e nós, desde fai anos, defendemos que temos que potenciar o rural de Ames, porque, ademais, é un rural moi fermoso, e os que somos da aldea, sempre nos gustou que a aldea tamén se lle dé a importancia que ten, non? Por eso facemos este servicio, prestamos este servicio, igual que outros moitos que prestamos no rural. Alcalde, por certo, preséntenos a Filomena Fraga Rei. Digo, esta veciña da parroquia de Agrón que visitou vostede porque esta muller centenaria, nos decía o alcalde, ten unha historia tremenda esta muller, que bueno, celebraron con ela o cumpleaños, os 100 anos. Si algo ten Agrón, falábamoslo con ela, que algo ten a parroquia de Agrón, porque ela cumpre 100 anos, e a veciña máis antigua, máis veterana do Concello de Ames, cumple, creo que este ano, 104, e vive na parroquia de Agrón, e a anterior, que faleceu aos 104, tamén vivía na parroquia de Agrón. Eu non sei se é auga, ou aire, ou algo así. Hai xente sana, e despois hai un estadio maior que os veciños de Agrón. Sí, a verdade é que non, bueno, son así casualidade, pero está ben. Pero, bueno, Filomena, ademais, Filomena é a primeira muller que levou a medalla de honra do Concello de Ames, e é unha muller que representa moi ben o que é a muller rural, a muller da aldea, non? E ademais ela mesma se define como unha muller da aldea, porque Filomena pois facía o que se facía naquela época as mulleres, non foi á escola, tuvo que cuidar os animales, despois casouse, tuvo que cuidar do home, tuvo fillos, tuvo que cuidar dos fillos, traballou tamén nalgúna casa facendo as labores que se facían daquela, de traballos, de limpeza, e non sabía ler, pero empezou a ler ela sola, e aprendeu a ler ela sola, e despois nunha escola que iba, e aprendeu a ler e a escribir. Ademais, tuvo un dos tutores que tuvo, era Suso de Toro, coñecido escritor galego, non? E se lle dou no ano 95 de publicar cos seus cartos un libro que ela mesma escribeu con poemas, adiviñas, bueno, varias cousas, non? E que despois o Concello de Ames volveu a publicar no ano 2007, creo que foi, non? Pero que ademais non só quedou neso, en escribir poesías, escribir poemas e varias cousas, sino que ademais Filomena tamén foi actriz. E participou nun documental sobre a muller rural, que ademais se presentou na Semana do Cine de Valladolid, onde ela asistiu e estuvo ali. Bueno, ten unha vida moi interesante, con 100 anos, é lóxico, tamén pasou por cousas complicadas, tuvo que enterrar a 2 fillos, a unha filla e a un fillo, pero bueno, é unha muller que paga a pena visitala e pasar unha tarde con ela ali tomando un cafeíño, porque é un libro de sabiduría total e absoluto que conta moitísimas anécdotas e que ten unha experiencia vital moi importante. Bueno, pues dende aquí, dende a radio, enviamos un bico enorme a doña Filomena Fraga Rei. Feliz cumpleanos, 100 aniños, nada máis e nada menos. Alcalde, estamos como sempre apretadiños de tempo, pero bueno, gustaría que tamén nos contara esa adxudicación do Servicio de Recollida de Animais Domésticos Abandonados, Lacería e Xestión de Colonias Felinas. Sí, bueno, foi algo que co tema do cambio da lei de benestar animal, pois, bueno, nós xa viñamos prestando, se estaba prestando co refuxio de Cambados, dice, fai moitos anos xa, porque ademais empezamos con eles porque tiñan sacrificio cero naquel momento. Sí, falamos deste tema. Cando a lei aínda permitía sacrificar as mascotas que se recuperaban e que non se entregaban, e empezamos con eles, pero, bueno, agora eles os servicios xa non o prestaban, non daban para prestalo para todos e para nós en concreto, e tuvemos que licitamos con unha empresa onde se vai a encargar desto, da recollida de animais, até agora viña colaborando ademais Protección Civil,
da recollida de animais, pero bueno, eu creo que tamén nesto algún día teremos que facer unha reflexión sobre as leis que se aproban en Madrid no Congreso dos Diputados e que despois nos toca a aplicar aos concellos, porque non sei se seguramente moita xente non sabe que o responsable último de todos os animais que aparecen nun concello somos os alcaldes e as alcaldesas. Se ás 4 da mañán hai un can solto por unha carretera e Protección Civil ou Servicio de Lacería non pode recollelo, chaman ao alcalde ou a alcaldesa para que o faga. Don Blas García, alcalde de Ames, sempre un placer compartir con vostede a actualidade de Ames. Agradecemoslle un montón. A próxima semana de novo teremos unha cita. Moitas gracias. Blas García, graciñas. Graciñas. A unha noticia, Onda Cero Radio.